radio empezara aquí en Maceda con Radio Cabaceiro, donde eu me engancharon un par de anos no Bran a facer programas, a máis supoño que daquelas ou flipaban ou non querían, porque eu pedía, se me daban 4 horas, 4 horas, 5 horas, 5 horas. Cubría a mañá, que era donde non facía nada, algunha tarde e tal. Pero bueno, ao final funcionou, aquilo xa me gustaba, eu xa tiña experiencia tamén en relacionarme con temas da radio en Almería, onde eu vivía, que tamén axudaba ali a algún programa de radio. De feito, en Almería cheguei a facer programas de radio tamén. Eso foi un pouco despois, aos 16 anos quixeronme fichar para cando abriron os 40 principales, pero os meus pais non me deixaron. Entonces era unha frustración que eu tiña, porque a mí me encantaba a música. No instituto, cando íbamos no autobús, eu era o que poñía música, os amigos todos me preguntaban, estaba ao día. Entonces a música e a radio era un pouco o meu mundo. Entonces, cando no 87 veñome a estudiar aquí a Vigo, a universidade, a carreira, entonces empezo a facer vida aquí en Maceda, que antes só a facía no Bran, Navidades, algunha Semana Santa. Entonces, bueno, empezamos a viaxar os fins de semana, os puentes e demais, Maceda, Vigo, Vigo, Maceda. En algúns deles coincido con Manuel, veño con eles no coche. Bueno, en algún momento surxe a historia de mover o tema da radio. Entonces, quedamos para poñer un anuncio na prensa, carteles por o pueblo, para facer unha reunión no Paz Albanta, se mal non recordo. A idea era un pouco montar unha emisora de radio, ver que xente podría estar interesada en facelo. Entonces, pois, bueno, aparecemos realmente nosos dous, outra persona, era Manuel Pérez. Bueno, quedamos en empezar a mover o tema da radio. Entonces, bueno, conseguimos un equipo de emisión en Vigo, dun señor que se dedica a vender cousas destas, e deixanos un de probas. Bueno, como non tiñamos equipos de música, aparte nós tamén estudiábamos elí, Manuel despois apartouse un pouco do tema, porque claro, estas cousas dan moito traballo por detrás que non se ve, e non tiña tempo por a familia e demais. Entonces quedamos Manuel Blanco e eu, falamos, ao final tiñamos bo trato con Albanta. Entonces, como Albanta, bueno, pois era un local que abría, que tiña música e tal, ademais tiña unha discoteca bastante amplia, acordamos con eles instalar elí a emisora e vamos collendo confianza. Se empeza a emitir desde alí, cos mesmos equipos de música que eles teñen mentras están abertos, e incluso conseguimos que nos cedan as chaves para poder emitir cando están cerrados. Daquela, se mal non me lembro, se emitía no 99 punto algo, decíamos, porque esa emisora que nos prestaban era unha emisora que se movía de frecuencia, igual emitía no 89.9 como se iba ao 90 e algo punto algo, vamos, tiña unha pequena variación. Pero bueno, a emisora empezou a funcionar, se recibía algunha chamada, se mal non me lembro, no PAF, había dedicatorias. Entonces, mentras o PAF estaba aberto, non se podía falar, ou se facía algún pequeno anuncio, algunha cousa, pero moi corto. Entonces estábamos un pouco limitados e a audiencia crecía, a xente demandaba música, demandaba cousas. Entonces, bueno, tamén no PAF chegou un momento en que se lles facía un pouco incómodo recibir xente que viña a ver a radio, quería ver a radio porque sabían que estaba no PAF, en vez de tomarlle copas, pois viñan a saludar e tal. Entonces, en algún momento nos viñamos aquí a este local, que é un garaxe, montamos aquí a antena, e alguén, ahora non me lembro se foi Rubén ou Zubio ou alguén, nos traixo o seu equipo de música, unha mini cadena de casa doméstica normal e corriente, tirando a maliña incluso, pero bueno, daba igual. Naqueles días a verdade é que a calidade do sonido ou da emisión ou da locución era o de menos. A xente o que quería era oír cousas de Maceda ou oír a xente de Maceda, e bueno, pois incluso aquí tivemos unha ceremonia importante coa visita de políticos importantes da época, do párroco, bueno, en fin, tivo moito movimento. Foi o inicio. Decidimos pechar porque, bueno,
vendo que aquelo tiña éxito, que xa nos planteamos dar outro paso máis. O paso sería crear unha emisora, intentar que o Concello nos dera un local adecuado e xa facer unha programación con uns equipos decentes e tal. Entonces fixemos un peche de emisión e nos despedimos hasta, creo que fora a Semana Santa do 89, se mal non me lembro por aí. A forma, a ver, hasta entonces toda a xestión da radio estaba levada un pouco a título personal e decidimos que a mellor forma de artellar un mecanismo que permitira conseguir equipos e ter unha voz era montar unha asociación cultural. Aparte, había que conseguir financiamento, había que facer outras actividades, porque a radio sola, pois, en principio non era tampouco, estaba moi ben, pero tamén víamos que había un oco no pobo porque non había ninguna asociación cultural que fixera nada daquelas. Entonces montamos unha asociación cultural recreativa, Radio Maceda, que precisamente o seu principal impulso era facer que se fixera realidade a radio en Maceda. O noso objetivo final era que a radio fora municipal, porque realmente era o que había no artellamento legal para que existira unha radio en Maceda. Non contábamos despois, co tempo se sacaron e hai unha concesión en Maceda de radio, pero foi despois de que todo o traballo que nos fixemos se concretara nunha emisora, se concretaran audiencias, se concretaran un interés comercial por elo. Pero daquelas a única forma de montar unha radio legal era municipal. Entonces eran dous obxectivos. O primeiro, ter algo por o cual ir movendo unha radio. Nos decíamos que era municipal, pero era un acordo, digamos, non estaba escrito en ningún sitio. Era un acordo que había entre a asociación e os que daquelas dirixían o Concello, de que poidéramos decir que era municipal, para que si pois, os que estaban en telecomunicacións ou os que levaban o control das emisións pois querían pechala, pois dixeran, oye, mira, aí o Concello hai que falar co Concello. Pero isto hasta máis tarde non se regulou, que foi cando se pediu como municipal e despois se fixo, pero estuvo como 2, 3 ou quizáis 4 anos funcionando deso, nun estado no que a asociación cultural era a que xestionaba, regulaba todo, facía os socios a xente había que decirlle que eran da asociación cultural, pero bueno, ao final todo era un pouco o mesmo, porque Radio Maceda era un 90% da asociación e a asociación era un 90% de Radio Maceda. Bueno, a radio é que era algo moi distinto, o sea, hoxe en día, claro, estamos tan acostumbrados a internet, a televisión, aos móviles, ao WhatsApp ou tal, que non nos dábamos conta daquelas que, bueno, que a radio era, en unha zona como esta, así moi rural, era casi máis potente que a televisión, porque realmente podía la levar no coche, de xeito, pois, agora supoño que haberá menos, pero había os agricultores, os gandeiros, toda esa xente, pasou de estar escoitando unha radio, pois unha radio autonómica ou nacional, pasaron a estar escoitando a radio local, porque ao final lles dábamos a mesma compañía, pero de vez en cuando falábamos dos veciños que les coñecían. Entonces, dentro de todo eso, era fácil que no radio de audiencia que tiñamos aquí sempre conseguir a xente que se involucrara, e sí que houve moita xente. Eu creo que tamén era máis fácil. Daquelas resultábamos moi sinxelo que nos acercáramos a alguén e lle dixéramos, ben, fai un programa, non sei que, tal, e a xente se metía o trapo, colaboraba. Logo, mellor, co tempo, como o principio era moi divertido, pero cada vez tamén nos íbamos, entre comillas, profesionalizando un pouquiño máis. O sea, de feito, hoxe programas daquela época ou ainda me sorprendo a veces da calidade que tiñamos coas limitacións técnicas que había. O que pasa que había un equipo que marcábamos un nivel alto, queríamos facer unha radio tan profesional como podía ser calquera. A xente lle gustaba ao principio porque todo era distinto, todo se aprendía, sempre había xente que estaba tal, pero co tempo o problema, claro, de todo, é dicir, a cousa se facía tan profesional e todos queríamos mellorar que, bueno, había que ir reciclando, pero sí que había moita implicación da
da xente, pero claro, era porque había moito tempo tamén. Hoxe en día todo o mundo está tan ocupado con todo, ou teño que ver en internet non sei que nadie ten unha hora para preparar ou para facer un programa daquelas. Bueno, a revista realmente editámola porque tiñamos interés en, xa que tiñamos a radio funcionando, ir un pouco máis alá e deixar plasmado en papel, medio prensa, unha revista, podía ser un periódico, podía ser calquera cousa. A verdad que os obxectivos que nos tiñamos daquelas eran os tres, que era unha revista, a radio e incluso a televisión. A televisión era algo máis complexo, máis costoso, entonces optamos por facer eso, unha revista que pretendía ser, creo que só sacamos 2 números, o 0 e o 1, pretendía ser algo que tamén pois fora plasmando cada poucos meses o que iba pasando no pobo, o que non salía na prensa e que participara a xente tamén. O que pasa que, bueno, ao final tamén é unha cousa que daba traballo, tamén había que ir buscando a xente que creara contidos. Eu creo que o 70-80% da revista ao final fixeno eu, incluso as cousas que están feitas están na universidade, cos ordenadores da universidade, porque daquelas, claro, non había informática e había moito que había que facer traballo manual. Pero tamén foi unha cousa moi bonita que quedou aí. A pena é que, bueno, como moitas das cousas nos intentamos ca asociación e ca radio levar adiante moitas cousas, pero algunhas non acabaron de quedar porque necesitaban moito traballo e a veces había que escoller unha cousa e outra. Pero tamén foi un intento de facer unha revista no pueblo con cousas do pueblo, de feitos contidos que teñen as que hai, o que hai, reflexa un pouquiño o que realmente se vivía no pueblo naquela época. Sí, bueno, dentro da parte da asociación cultural e aproveitando o altavoz que era a radio, o obxectivo tamén era animar a xente, é dicir, a xente non se iba a estar sola escoitando a radio durante moito tempo e o pobo, repito, daquelas non había, hoxe non sei quantas asociacións hai en Maceda, pero debe haber 10 ou 12, como pouco, igual máis. Daquelas non había ningunha asociación activa, despois crearon un par delas, creo que a Masaeda da Limia e non sei se alguna máis. Entonces nos queríamos dinamizar un pouco o pobo, daquelas era tamén máis fácil, porque, bueno, era decir, se nos ocurría facer unha viaxe ou había algo de actualidade, como era, por exemplo, o tema da Expo, considerábamos que estaba ben que a xente do pobo fora, se lle planteaba ao Concello e o Concello pois aportaba financiación, o Concello, algunha cousa tamén a financiou a Diputación, as da televisión, por exemplo, a maior parte a pagaba a propia televisión, nos aportábamos a parte de organización e aproveitábamos esa mesma viaxe para facer algo máis, se levaron os rapaces a Santiago e todo entraba un pouquiño dentro da idea de dinamizar tamén o pobo, darlle movimento, implicar a xente. E tamén era fácil que os mesmos que colaboraban na radio a súa vez pois recibiran de forma a poder divertirse nestas accións que ademais facían que nos uníramos un pouco máis, é dicir, estábamos na radio, coincidíamos durante 1 ou 2 horas, pero logo tamén estaba ben irse unha semana a Tenerife ou uns días a Mallorca e estar convivindo con esa xente que facías uns fíos, vamos, chegábamos a ser máis amigos que compañeiros de, entre comillas, traballo, porque traballo ali hasta que chegou a emisora municipal non se chegou a cobrar, todo foi feito porque era o que nos gustaba. Desa época eu recordo que traballamos máis que o Concello, é dicir, o obxectivo noso era ter unha radio, xa o teño dito en algunha casa, que as pretensións eran moi profesionais, o sea, dentro das nosas limitacións queríamos facelo o mellor posible e os estudios da radio non eran menos. Entonces non sei se con Manuel ou eu solo, pero vamos, como moitos dous, diseñamos os estudios, os planos, como debía ser. Creo que pedimos algo de asesoramento no tema da columna que soportaba a antena, pero logo toda o que a distribución, as conexións de sonido, todo eso o diseñamos nós. E a idea era que fora un estudio moi polivalente, moi válido
para calquer tipo de función. Entonces había un estudio central que daba por dous lados, con cristales, aillamento acústico, había a posibilidade de conectar e emitir desde calquera sitio. Ao final, a verdad que técnicamente, dentro da limitación que tiña, estaba moi ben feito. Logo, a hora da realización, sí que é certo que o Concello colaborara daquelas con algo dun plan de traballo que tiñan xente, pois eso, que o Concello, mediante convenio, que sexa, non sei se co INEM ou ca Diputación ou con outros organismos, poñía unha determinada xente durante uns meses a traballar, facían obras polo Concello. Entonces se aproveitaron uns días para facer parte dali, pero moito fixemos nós, é dicir, hai unha foto por aí que non sei se a podes poñer, onde hai rapaces, está o Gregorio, que era máis xoven daquelas, debía tener, non sei se 7, 8 anos, estaba como primeiro, nos fixemos os surcos, nos pedíamos explicacións aos profesionais, eles nos decían, pois mira, o cemento ou tal, tedes o que facer así, nos deixaban a formigoneira, nos deixaron ferramenta, e logo, a hora de conseguir, sí que se buscou cuartos, se financiaron non sei como, pero vamos, os ladrillos, lembrome que se falara coa cerámica de Niño d'Águia e nos deixaran un precio especial ou algo así, e un pouquiño foi todo eso, pero sí, todo traballando e facendo nós. Bueno, festas se fixeron moitas festas e moitas actividades, casi todo o que facíamos tiña éxito garantizado. Eu lembrome do dueño da Zeppelin, estaba desexando que plantexáramos facer unha festa, porque para él era un cheo completo, o sea, él sabía que a festa que se organizara na radio era discoteca a tope, entonces nos levábamos a parte da entrada, pero claro, él vendía as consumicións. Entonces, algunhas festas se fixeron para logo financiar parte das actividades e parte das festas de Macedas, que nos comprometemos no ano 90, o último día das festas, nos xa publicitamos que nos íbamos a facer cargo, xa tiñamos pensado, decirle, vamos a nos vendo unhas festas máis ou menos, bueno, que facía o Concello, que era o último mes ou nos últimos 2 meses, pois como nadie se poñía de comisión, pois ala, o Concello a presa a organizar o que cuadraba. Entonces, nos tiñamos claro que había que facer unhas festas, pero ben feitas, é dicir, do ano anterior e durante o ano ir preparando, ir facendo, coller as actuacións con tempo. E logo xogábamos un pouco con ventaxa, é dicir, daquelas nos queríamos facer tamén un concerto pos xóvenes, nunca se fixera, se nos acordou facelo na Costa do Sol, que hoxe non o permitirían por temas de seguridade, porque claro, podería haber unhos empuixóns e acabar todo o mundo, pero daquelas a verdade que era espectacular, non había esas cousas, aparte a xente moi sana. Entonces a posibilidade de ter un escenario no fondo da costa e ter toda a costa como gradas non só foi unha boa idea, sino que ao final se mostrou que lle gustou a todo o mundo e que é espectacular, o sea, as fotos que se ve toda a Costa do Sol chea de xente. O día seguinte creo que actuaba Ana Quiro, que bueno, Ana Quiro xa podemos ver como que, bueno, pois morreu, pero pois era unha artista, daquelas non era unha artista, era artista galega, era a actuación, hoxe creo que son as panoramas, París de Noia e tal, daquelas Ana Quiro era o máximo que se podía traer dentro de Galicia, e tamén o trouxemos. No caso dos Limones, bueno, eles actuaran uns anos antes en Maceda, conseguimos contactar a través da radio, bueno, eu contactara con eles en Vigo nunha vez que coincidín, eles comentaron o tema de Maceda, de vir a facer un concerto, e estuveron a favor dende o primeiro día. E ao final organizábamos, creo que, se mal non me lembro, foran 600.000 pesetas daquelas, incluso cousas que non se suelen facer, asegurámoslo por si chovía, había un seguro que si chovía nos devolvía o seguro os cuartos, é dicir, se ataron moitos cabos que daquelas normalmente non se controlaban. Nos o único que quixemos era demostrar que se podían facer unhas boas festas, e se fixeron. Ao final creo que faltaron moi poucos cuartos, non sei se 40 ou 50 ou 60.000 pesetas,
fomos a pedirllas á alcaldesa daquelas, dixo que non, e tivemos que facer outra festa. Non me acordo ahora cual foi, se o mellor é a lambada ou cual foi, pero sei que tivemos que facer unha festa para recaudar os cartos que nos faltaron. Pero creo que casi todo o mundo lembra as festas do 91 como quizáis as mellores que se fixeron. Eu creo que hasta a día de hoxe, pero bueno, tampouco podo falar. Non son a persona adecuada para valoralo. Sí, bueno, eu teño que decir que na parte de ampliar a cobertura eu nunca fun partidario de irnos moi alá, porque eso supoñía outras responsabilidades. É dicir, no momento en que tú queres chegar máis lonxe, tes que ser máis exixente, dar máis calidade e demais. Pero Manuel sí que moveu moito ese tema, non sei se Xavier xa estaba daquelas, que é o alcalde, sí que moveron ese tema. O que pasa que a min apunteime ao carro quizás máis pensando na televisión. É dicir, a Palela para min, máis que o tema da cobertura que podía dar para a radio, que para min era suficiente, o sea, era a xente do barrio, chegábamos hasta Xinzo, había un mapa por aí, está nun vídeo con puntos onde se recibía. Pero bueno, sí que é certo que o Concello se lle conseguiu que financiara todo eso. Eso tamén, a mesma instalación serviría para dar señal de televisión, porque aquí non se collían, creo que as privadas, ou non se collían ben algúns canales. E o tema de ter a Palela, pois que fora noso propio, tiña esas ventaxas, é dicir, xa tiña esa ferramenta para facer moitas máis cousas. Xa digo, no caso da televisión era perfecto. Pero tamén tiña inconvenientes, e os inconvenientes é que unha estación que tú tes no alto dunha montaña, dependes dela. Se tú no inverno neva ou pasa algo e hai un problema, tú non podes acceder a ela. Nós, cando tiñamos a emisión aquí, pois se te estropeaba o amplificador ou a emisora estaba aquí ao lado. Logo era máis fácil que lle caíra un rayo, podía entrar alguén a roubar ou podían ir a cortar. Entonces eu xa me planteaba que a historia era un pouco máis complexa, pero bueno, o Concello empuxou, eles empuxaron e a verdad que o deixamos ir. Teño as imaxes moi bonitas gradadas por aí, non sei se as podes poñer, pero bueno, a verdad que foi impresionante que o Concello de Maceda e que Maceda se propuxera ter ali unha emisión desde a Palela que nos podía dar cobertura de todo o Concello completo, que non se cubría todo o completo, pero ademais poder chegar moito máis longe. E aí está, creo que temos televisión gracias a ela, e non temos a televisión local porque non se ha podido, pero estou seguro que Maceda houbera podido ter unha televisión local en un certo momento, sobre todo no momento en que se puxeron as privadas, se podía haber ao mellor aproveitado para buscar unha financiación ou algún compromiso por parte de, non sei se era Retevisión ou con quen fora, para que nos deixara un pequeno equipo para emitir. Pero bueno, eso nunca se descarta, sempre queda esa posibilidade aberta. Desgraciadamente, bueno, eu, ao principio, a verdade é que programas, se te teño que decir cuáles fixen, eu de toda a vida o que fixen foi rellenar porque o meu objetivo, a miña diversión era que a radio funcionara, non tanto facer o programa, pero bueno, sí que é certo que fixen programas de mañá, fixen programas de tarde, fixen programas de relleno, tiña un que era a noite, que basicamente era poñer música lenta en inglés e traducir as letras, lelas como se fora unha especie de poesía ou non sei, atraer as cancións a xente que tú escoitas algo en inglés pero non sabes o que di, entonces as traducía e as leía antes de poñelas ou despois, todo música lenta, todo música moi tranquila. Logo facíamos especiales, non sei, acórdame de estar co Cali no campo de fútbol unha vez retransmitindo, non son de deportes, pero daquelas todo o que supora un reto técnico a min encantábame. Acórdame de buscar os medios para retransmitir con radioaficionados, pois que tamén estableceramos daquelas non sei, se fixo, había daquelas, creo que un club de radioaficionados, e fixéramos unha colaboración, algo que nos uniu, eles porque se dedican a eso dende hai moitos anos, basicamente a contactar con xente lexana, e nos que conectábamos con todo o mundo a través da radio da FM,
E me acordo do campo de fútbol fora un reto facer unha transmisión en directo a través de radios de radioaficionado. Me acordo co Cali incluso estar un día ali porque quixen ver como facía unha persoa para seguir os xugadores, porque claro, ou controlas moito de fútbol ou a ver como retransmites un partido. A verdad que me rin moito porque el sabía os nomes dos xugadores, el decía, digo, como os conoces a todos? A todos non os conozco, pero vou dicindo nombres, da igual que o que está oindo non sabe se a pelota leva fulanito ou menganito. A verdade é que era moi divertido. O importante era quen marcaba o gol, se había un penalti ou algo así. Logo, se lle iba pasando Juan a Pepe ou Pepe a Juan ou Juan a Luis, eso era de menos. Pero me acordo daquela experiencia na caseta de Lida do campo de fútbol. Tamén retransmitiramos cousas dende o pabellón de deportes, algunhas cousas nas festas. E para min eso era divertido, é dicir, superar os retos técnicos que a unha pequena emisora se nos iban dando sin ter nin internet ni nada, que eu me vexo hoxe cas ferramentas que hai hoxe que poderíamos facer maravillas, porque se podes montar unha radio por internet en nada, en 5 minutos. A música antes había que saber cando iban botar na radio ou cando iban a botar na televisión, grababas con un cassette e logo poñías a canción, disimulabas que poñías o principio falando, pero non tiñas o principio da canción, porque grababas un cacho dela, porque ao principio o locutor da radio estaba falando sobre ela e estaba pisando. Entonces, daquelas era moi difícil, o sea, non había eso de busco aquí en Google ou busco non sei que, non, os discos había que contactar cas discotecas, cos pubs, controlar as emisoras que poñían música nova, gravábamos as cancións, conseguíamos os discos, tiñamos que ter moi bo rollo con todos os locais, nos prestaban os discos, que os discos non é como xe, que un compago copia, se non se estropea ou se non volvelo a descargar ou que sexa, daquelas un vinilo tiña moito valor, e ainda así nos lo deixaban as discotecas e os pubs e todo, e os gravábamos e logo traballábamos con eses discos. Tamén conseguimos que nos mandaran as discográficas música, entonces xa era máis fácil, é dicir, nos cando Manuel facía o programa, o Top 30 e os programas estos de listas de escoitas, que para eso tiña moi bo ollo, nos mandábamos esas listas ás casas discográficas. E as casas discográficas, a verdade que as listas eran realistas, é dicir, era o que realmente se escoitaba. Creo que Manuel en eso sempre me sorprendeu, levaba a dianteira os 40 principales, que era daquelas a emisora que iba marcando as tendencias musicais, e nós sempre sacábamos os números unha, dúas ou 3 semanas antes que os sacaban os demais. Eso se facía chegar ás discográficas e eso nos daba tamén discos. Eso era o divertido da radio, eso non o podes facer, o tweet tes 15 segundos para mandalo. Entonces nos daquelas os tweets os mandábamos desta forma media hora ou 3 días antes, e era moi divertido facer programas sin ter casi nada, que a xente non se decatara, que tú lle puxeras un micrófono, despois compramos un aparato para transmitir a señal do teléfono, porque a xente chamaba, quería dedicatorias, quería opinar, pero o primeiro que facíamos era un micrófono no auricular do teléfono e un altavoz no outro pegados con unha cinta ou suxetos de alguna forma. E todo eso era parecer unha radio totalmente profesional cos medios que se poden conseguir nun pueblo como Maceda, do interior de Ourense, que non é no centro de Madrid. E así que o conseguíamos. Bueno, anécdotas seguro que houve un montón. A verdade é que eu hoxe me poño a recordar e non recordo. Para min toda a radio, toda a experiencia dende o primeiro día ata o último marcou unha parte importante da miña vida. Anécdotas siguen sendo que a xente hoxe siga recordando a radio, que a xente te siga recordando por a radio, que haxa moita xente da nosa edade, máis xóvenes, que daquelas aprenderon moitas cousas que hoxe mellor non lle serviron porque non están traballando neso da radio, pero sí que te sorprende que, bueno, que toda esa dinámica de organizar un programa, de contactar con xente, pasou a formar parte da súa vida e lle queda un bo recordo. Eso é o mellor de todo. Home, o caso das campanadas foi curioso, porque claro, repito, nós todo o mediamos moi ben.
E vos podedes imaginar que hoxe no tempo digital tú programas que ás 12 da noite sonen as campanadas e iso é matemático. Os reloxos dos ordenadores se sincronizan por internet co reloxo atómico central europeo ou mundial. Sencillo, tú programas 0 horas, tocan as campanadas. Daquelas eso non era tan sinxelo. Nós tiñamos unhos aparatos de cintas que eran unhas pletinas de doble cassette. As pletinas de doble cassette reproducen unha cinta e cando acaba dan a segunda cara e cando acaba a segunda cara saltan a outra cinta, len a primeira cara e cando acaba dan a segunda cara. Ben, o obxectivo cal é? O obxectivo é ás 10 da noite nós queremos irnos a cenar, ás 12 da noite queremos que sonen as campanas e ás 12:30 xa nos dá igual o que pase porque xa volvemos a ter disponibilidade, pero de 10 a 12:30 non pode haber nadie na radio para controlar. E queremos que as campanas sean ás 12 en punto, nin un segundo máis, nin un segundo menos. Ben, primeiro gravamos o programa. Se grava o programa de animación. Hoxe é outra das cousas que me acordo, o difícil que é facer un programa imaginando que estás en fin de ano, cando non estás en fin de ano, tú gravaches 10 días antes. Entonces tens que como se tuveras de borracheira, nin bebes, nin estás celebrando nada e o mellor non é un bo día, pero bueno, tú tens que facer que imaginarte eso, ao final medio acabas meténdote na situación. Pero gravas todo o programa. Unha vez que gravas todo o programa, tanto o previo como as campanadas e o programa que sigue, hai que coller as cintas, hai que metelas nas pletinas e hai que facer a proba, dende o principio ao final, porque as cintas non duran todas igual. É dicir, as cintas, tú comprabas unha cinta, nos usábamos moito as cintas de 120 minutos, que son moi raras, pero nós expresamente as buscábamos porque duraban aproximadamente 1 hora por cada cara. Eso era o que se vendía, 120 minutos. Pero non era certo, é dicir, normalmente duraban en torno a 1 hora e 3 minutos. A volta eran outra hora e 3 minutos, máis os segundos da zona final, non sei se coñecedes as cintas, os xovenes non saberedes, os maiores sí, o final da cinta gravable, a magnética, había unha zona de plástico moi ríxida para que cando pegara o tirón do final non rompera. Bueno, pero eso tamén xiraba hasta o final, tamén eran uns cantos segundos, 5 ou 7. Ben, entonces había que facer a proba, escoitar a primeira cinta, a primeira cara, a segunda cara, e entonces entraba a segunda cinta, a primeira cara, que é onde estaban dende o principio as campanadas. Entonces medíamos perfectamente, o facíamos un par de veces, e medíamos perfectamente a que hora empezaban a sonar as campanadas. E logo había que medir as campanadas. As campanadas duraban 10 segundos, quere decir que as 23 horas, 59 minutos e 50 segundos tiñan que empezar a sonar as campanadas para que no último segundo sonara a última campanada a vez que era as 12. Ben, pois o fixemos e estuvemos anunciando de que íbamos dar as campanadas e houbo xente que seguiu as campanadas por a radio e non por a televisión. Coincidiu que aquel ano a rapaza que deu as campanadas na televisión, na primeira, que era o que había daquelas, se equivocou, marcou como as campanadas como cuartos ou cuartos como campanadas, non sei o que foi. O caso é que da xente que seguiu a radio tomaron as uvas perfectamente a hora que foi. E sí que foi curioso, e deu traballo, pero a verdade que ao final mereceu a pena. Pero bueno, se fixo outras veces tamén o de sincronizar, porque había programas que tiñan que entrar a 1 hora, e unha das pautas que marcáramos, xa digo, eu e Manuel éramos bastantes perfeccionistas a nivel técnico, por exemplo, botábamos broncas porque non sonaran os pitidos. Os pitidos os secuestrábamos a Galega ou a cualquera, ese pip, pip, non sei se xa os botan na radio, creo que xa menos, pero bueno, siguen sonando. Cando son as horas en punto, sonan uns pitidos, nós collíamos e se lles decía aos locutores que tiñan que ser puntuales para empezar e para rematar, e non vale que eu dixera os da última hora da noite nos daba igual, pero durante o día sí que queríamos puntualidade. E se facían os pitidos, se estaba pendiente nos últimos segundos da Radio Galego cando fora, en cuanto eles soltaban o pitido, nos enganchábamos, metíamos os pitidos deles e despois cortábamos. E todo eso encaixaba no que eu creo que era o divertido para algúns da radio de realmente aprender a facer as cousas o mellor que podíamos, ou polo menos intentalo. Se logo non podíamos, pois tampouco pasaba nada, pero queríamos facelo o perfecto, digamos. Radio Maceda nunha frase ou nun titular, é moi difícil, aparte non sabemos a que público va isto destinado, porque se va a xente da época, eu creo que Radio Maceda non lle hai que decir nada. Radio Maceda era
a vida cultural era a sociedade da época, o sea, o que se decía en Radio Maceda era o que realmente se convertía no que se falaba o día seguinte, é dicir, chegamos un momento no que non había censura, pero vamos, a veces te autocensurabas, é dicir, había que ver as cousas como se podían decir, porque isto hai que contalo, pero igual vai ser unha revolución no povo. Entonces, hoxe, pois, oi, as cousas ao mellor se miran de outra cousa, e ademais hai moita privacidade, pero daquelas a privacidade a tiñamos que marcar nós. Entonces, cando unha cousa era de interés para o pueblo ou cando realmente era un rumor ou algo. Entonces, para a xente da nosa época, eu creo que Radio Maceda foi a vida de Maceda fora da habitualidade. É dicir, a cultura, a música, a diversión, a comunicación. Ahora, para a xente xoven que non viviu esa época que é Radio Maceda, supongo que é un recordo que non saben o que é. A radio, pois supoño que dirán os 40 principales ou algo así, pero non, aquelo foi unha forma de vida moi divertida que marcou a moita xente e que creo que a xente que incluso que de fora da radio a recorda porque todos en algún momento tivemos algunha experiencia como ointes da radio, algo que oímos, algo que pasou, que formou de parte da vida de Maceda. Foron moitos anos da vida de Maceda.